Boa tarde. Imos darlle comezo a este pleno extraordinario do 14 de agosto de 2025 que vamos primeiramente a ver un pleno extraordinario, onde debateremos algunhas cuestións relativas a obras e servizos ou determinación dos festivos locais. Posteriormente, ás 9, celebrarase o seguinte pleno solicitado por dous grupos da Corporación Municipal. Os primeiros puntos da orde do día son unhas subsanacións de erros formais á hora de presentar algunhas das solicitudes de fondos da propia Deputación da Coruña. Entre eles está a ampliación no lugar de Aponte en Artes, a renovación da rede de abastecemento de mosqueiros en Castiñeiras, a pavimentación e renovación de abastecemento da Rúa Agriña en Palmeira, ampliación do saneamento en Muiños en Oleiros. Son pequenas subsanacións que nos require a Deputación da Coruña, máis que subsanacións por ter proxectos técnicos errados, non é o caso, é unha subsanación de erros por cuestión de forma a hora de presentar algún tipo de documento que ten que ir nun documento formalizado que nos exixe a Deputación da Coruña. Non sei se hai grupos que desexen intervir nos puntos 1, 2, 3, 4, que no que nos atinxe estas subsanacións de erro. Non? Entón, pasaríamolas a votar unha a unha. A primeira delas é a do saneamento no lugar da Ponte en Artes. Votos a favor. Unanimidade. A segunda sería a renovación da rede de abastecemento nos mosqueiros. Votos a favor. Unanimidade. A terceira é a pavimentación e renovación da rede de abastecemento na Rúa da Agriña. Votos a favor. Unanimidade. Ben, pois moitísimas grazas aos grupos. A número 4 é a ampliación de saneamento en Muiños en Oleiros. Votos a favor. Unanimidade tamén. Ben, pois pasamos xa entón ao punto número 5, que é tamén unha actuación para participar nos fondos do Plan de Obras e Servizos Adicionais que convoca a Deputación da Coruña. Neste sentido, pois, dende o Concello de Ribeira, facemos unhas propostas de actuacións vinculadas a iso que vimos falando nos últimos anos, que é a ampliación da rede de servizos básicos que se dota ás nosas parroquias e tamén ao Centro Urbano de Ribeira. Gustaríame destacar que as propostas que hoxe se fan aquí son froito tamén da participación veciñal cando nos suxeriron algunhas das cuestións en xaneiro a través dese formulario habilitado. Tamén hai algunha que se incorpora a raíz de algún debate plenario que houve nesta corporación, nesta sesión, e prácticamente todas elas teñen que ver con a dotación de servizos fundamentais no rural, como é a pavimentación, dotacións de saneamento ou de auga potable. Nese sentido, pois temos a renovación e abastecemento e a pavimentación en Fafián cun valor total de 165.000 euros, onde incluiremos a mellora do abastecemento da auga e a pavimentación de toda a rúa que vai entre a parte posterior do cemiterio e a Mámoa pasando polo viveiro de empresas. Temos tamén a pavimentación do camiño e aparcadoiro na Praia das Dunas, con un valor de 46.000 euros na parroquia de Olveira, unha actuación que é moi demandada non só polos visitantes, senón tamén por todas as persoas usuarias desta praia e deste parque natural. A pavimentación da Rúa Mariño de Ribera por case 35.000 euros, unha rúa que ten o pavimento moi deteriorado e que xa foi aprobado aquí por unanimidade de todos os grupos. A pavimentación e mellora dos servizos de abastecemento e pluviais en parte ao río en Carreira por 65.000 euros. Aí dotarase de pavimentación, un novo pavimentación, tamén unha liña de auga nova e a recollida das pluviais nesta parte da parroquia de Carreira. Hai a pavimentación tamén e a renovación da rede de saneamento na Rúa Alcalde Fernández Bermúdez por case 80.000 euros. Aí recentemente, como saben, rompía a rede de saneamento e, por tanto, como tiñamos previsto xa pavimentar esta rúa, pois incrementouse esta partida orzamentaria para poder tamén incluir un novo saneamento e, por tanto, que a actuación quede finalizada por anos sen ter que volver a levantar a estrada unha vez que se faga a pavimentación e a renovación do saneamento.
A ampliación tamén do saneamento de Senxides. Continuamos desenvolvendo este saneamento na parroquia de Oleiros, unha das parroquias que máis dispersión poboacional ten e, por tanto, que máis custa levar os servizos básicos. Dotamos este saneamento por case 58.000 euros. E a última é a mellora da accesibilidade de pavimentación e renovación de todos os servizos da Rúa Lagarto, unha rúa moi ampla e, por tanto, aquí o que se inclúe son 70.000 euros para unha primeira actuación que despois teremos que seguir desenvolvendo. Básicamente, porque é unha rúa que ten a rede de saneamento moi deteriorada, tamén un pavimento asfáltico tamén moi deteriorado e que, por tanto, é necesario mellorar. En total, como lles digo, son varias actuacións por un importe total de 417.000 euros que a maior parte proveñen de fondos da Deputación da Coruña, tendo que achegar ao Concello un total de 60.000 euros para poder levar a cabo estas obras. Agradecer tamén o esforzo que fai a Deputación da Coruña con respecto ao plan único, un plan que nos dota cada ano de aproximadamente 1.600.000 euros en investimentos que dentro do Concello de Ribeira destinamos a pavimentación, saneamentos e dotación de auga potable, especialmente nas parroquias do rural, pero que, como comprobemos agora neste plan adicional, tamén van algunhas para o centro urbano debido ao deterioro das súas infraestructuras ou ben das pavimentacións que temos neste momento. Pola miña banda nada máis, e doulle xa paso aos grupos que desexen intervir. Polo Partido Barbanza Independente, o señor Mariño ten a palabra. Señor alcalde, como dijo usted, traemos a este pleno la segunda fase del puesto adicional 2/2025 de la Diputación de La Coruña. Seguramente muchos de los vecinos que nos están escuchando en este momento podrán decir que no son las obras más adecuadas y otros dirán, pues, lo acertados que estamos. Pero un gobierno tiene que decidir y actuar. Como ha dicho anteriormente el señor alcalde ya enumerado, pues las propuestas que traemos, por hacer un breve recordatorio, es la renovación de la red de saneamiento y pavimentación en Fabián, una obra necesaria en esa zona y quiero recordar, como decía antes el alcalde, pues sobre 165.000 euros. Otra obra que entendemos que es muy necesaria, pues de pasar más tiempo, no existiría ni la línea de asfalto, es el camino que da acceso al aparcamiento de las dunas. Una obra muy necesaria para todos los vecinos que se acercan a las dunas, al igual que a todos aquellos que nos visitan, con lo cual también es una buena carta de presentación de Ribeira ante el mundo. De Corrubedo o de Olveira, para que no protesten algunos, volaríamos a nuestra querida Ribeira, que también queda mucho por hacer, y nos vamos, como se dijo anteriormente, a Rúa Mariño de Ribeira, que todos los que nos escuchan entenderán que es una vía principal de nuestra ciudad y urge su asfaltado con un valor de 35.000 y pico de euros. Al igual que otra rúa de Ribeira, que es la Rúa Alcalde Fernández Bermúdez, con la renovación de pavimento y saneamiento con un total de unos 80 y tantos mil euros. De aquí nos daríamos también a una parroquia muy importante y personalmente muy querida, como es la parroquia de Carreira, mejorando los servicios de abastecimiento y pluviales en la zona de parte al río por un valor de unos 65.000 euros. Otra muy solicitada también, como se dijo anteriormente, es una parroquia, en la parroquia de Oleiros, una parroquia que necesita con urgencia diferentes obras y en este caso pues llevamos a la zona de Sensides un saneamiento muy solicitado. Y por último, voy a hacer mención a mi querida parroquia de Aguiño, para todos los que nos estén escuchando, que también lleva una obra de pavimentación y renovación en la Rúa Lagarto. Quisiera explicar que este tramo de Rúa Lagarto es el tramo comprendido entre Rúa Castelao y la Torres Queiruga. Quedaría el otro tramo más largo hasta Francisco Lorenzo Mariño, que entre los compromisos de este Gobierno estaría llevarlo
en próximos presupuestos ese tramo que nos quedaría. Al igual que estamos trabajando en este momento en Aguiño, en Praia de Ribeira, y próximamente podría decir que en septiembre asfaltaríamos ya Rúa Castelao. Esta obra, este tramo pequeño de Rúa Lagarto está valorado en cerca de 70.000 euros, pero para tranquilidad de los vecinos de la otra zona de Lagarto, quiero decirles que en próximos plenos irá también esa zona. Por lo demás, pues agradecer, como ha dicho el señor alcalde, los esfuerzos de la Diputación de La Coruña, porque sin este esfuerzo económico dudo mucho que se pudieran hacer todas estas obras. Unas obras muy necesarias para el rural, unas obras muy necesarias para todas las parroquias en cuestiones de pavimentaciones y de saneamientos. Como no podía ser de otra manera, nuestro grupo, el Partido Avance Independiente, apoyará este punto. Nada más, muchas gracias. Gracias, señor Mariño. Quendo do Bloque Nacionalista Galego, señor Vidal Peón, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Moi boa tarde a todos e a todas. Preséntase hoxe a proposta de actuacións a executar da segunda fase do Plan Provincial de Cooperación de Obras e Servizos. Son 7 investimentos, dos cales 4 van a desenvolver en diferentes parroquias de Ribeira, como Olveira, Carreira, Oleiros e Aguiño. 2 no centro de Ribeira e unha no lugar de Fafián. Como dicía o señor alcalde, esta obra de Fafián, que vai desde o cementerio hasta a intersección da Costa da Mámoa, vai solucionar os problemas de abastecemento que hai na zona debido á antigüidade da rede e conlevará tamén a renovación do pavimento. Como dicía, dando solución aos problemas que sofren os veciños e veciñas tanto no tema da cometida da auga como do asfaltado. A pavimentación no centro de Ribeira da Rúa Mariño de Rivera e tamén a pavimentación e renovación do saneamento na Rúa Alcalde Fernández de Bermúdez, que sumando xa tamén a que estaba contemplada no post que presentamos aquí a principios de ano, ao asfaltado da Miguel Rodríguez Bautista e tamén o proxecto que a axuda que nos concedeu a Deputación de Cristóbal Colón, pois levamos a cabo unha renovación tanto de asfaltados como de servizos no centro de Ribeira que pode considerarse histórica, cunha inversión de €500.000 en 2 anos de goberno. Seguindo nas parroquias, en Olveira, imos realizar a pavimentación do acceso ás dunas dende a estrada autonómica Estrada Xeral, porque o asfaltado realmente está moi deteriorado e ten tamén moitos problemas desde hai moitos anos. Na parroquia de Carreira, con investimento de cerca de €65.000, a pavimentación e mellora da zona de Parte al Río, unha zona que, a verdade, creo que debemos coincidir todos, que está a estrada, pois, cas cunetas en moi mal estado, os servizos mal, o pavimento bastante deteriorado. Tamén, pois, eu creo que tamén é falar da urxencia, non, desta obra para solucionar estes problemas. Xunto tamén cas actuacións que fixemos, actuacións que se recolleron no POS, como a grada do campo de fútbol, o asfaltado, que comenzará en breve, da estrada Vixán-Vilar, tamén co plan de camiños que se actuou en parte da zona de Laxes, ou tamén co remate da obra que houbo de renovación de servizos, tamén de pavimentación das estradas na Estrada Xeral, e que a apertura do centro social pois imos cumprindo con esta parroquia. A mellora de accesibilidade, pavimentación e renovación de servizos en Rúa Lagarto, como se comentou en Aguiño, cun orzamento alrededor de €70.000, o mesmo que falaba da parroquia anterior en 2 anos, non? É só nombrar pois as obras así de maior calado que estivemos realizando, planificando, como o asfaltado de Francisco Lorenzo Mariño, a Rúa Castelao, que se empezará a pavimentar en breve, ou o parque tamén que recolle o plan de obras e servizos do 25 entre a Rúa Castelao e a Estrada Xeral. Inversións que reflexan que desde o ano 2023 nesta parroquia pois investironse máis de €600.000. Rematando xa na parroquia de Oleiros, onde se vai a ampliar o saneamento en Xenxides, cumplindo así pois cos obxectivos de ir ampliando os servizos no rural. Ben, como explicaba ao principio, 7 obras, das cales 4 son en parroquias, e todo isto refírte pois o compromiso deste goberno de seguir investindo en dotación de servizos básicos como é a auga potable e o saneamento, principalmente nas parroquias. Moitas grazas. Señor Vidal, que do Partido Popular, señor San Pedro Fernández, ten a palabra.
Moitas gracias, moi boas tardes a todos. Ben, pois como xa se adiantaba por parte dos compañeiros, preséntasenos aquí unha proposta para a aprobación desta segunda fase do POS adicional, na que atopamos pois algo máis de $500.000 en obras con cargo ao plan da Deputación e tamén un compromiso para os orzamentos do ano 2025, dos que de momento, señor alcalde, a día 14 de agosto, pois facendo gala a transparencia, nada sabemos. Unha proposta, unha vez máis, imposta, sin coñecemento para o resto de grupos, neste caso para o grupo maioritario da corporación, sin explicación algunha e deixando, dende logo, de manifesto que a comunicación e a participación da que tanto presume vostede é completamente nula. Se ven nesta relación de obras, o adiantaba o alcalde, atopámonos pois demandas que este grupo truxo aquí. Estamos a falar de unha demanda que xa propuxemos no mes de decembro para o POS, que é esa renovación da rede de abastecemento de fibrocemento en Fafián, porque, dende logo, fai un montón de tempo que esa zona ven rompendo con constantes pois problemas para a veciñanza. E, por outro lado, temos pois esa pavimentación da Rúa Mariño de Rivera, que, aínda que naquel momento pois pouco menos se nos decía que non estaba tan mal, hoxe vemos que esta pavimentación pois é unha realidade. Danos un pouco de pena que esta acción pois non sexa un pouquiño máis ambiciosa e que non puidésemos pois facer unha inversión un pouquiño máis grande e adaptar pois esa Rúa Mariño de Rivera ao que é pois o resto do entorno da Plaza do Concello, que está mellorando, e integrala pois con todo o que se fixo últimamente. Hai que recordar que nese entorno da Praza do Concello este goberno xa perdeu pois unha obra que era esa obra de pavimentación das rúas que están rodeando a Casa Consistorial e que estaba adxudicada desde fai máis dun ano por 52.000 euros. Polo tanto, claro que se valora que se arranxe o pavimento, pero dende logo que nos gustaría, como digo, que esa calle fose pois outro eixe máis de integración do que é pois esa contorna comercial do Concello de Ribeira. Polo resto de obras, pois pouco máis temos que decir. Nos nunca imos estar en contra de que ningunha obra que se faga para o noso municipio, máis cando se trata de mellorar pois os servicios básicos para a veciñanza. Insistimos en que todas as obras son necesarias, independientemente pois de que este grupo poidera ter proposto aquí outras 7 obras que seguramente serían igual de necesarias. Falamos dese tramo da Rúa Lagarto que xa se explicou en que zona vai ubicada. Ten sentido, xa que deberá estar arranxándose, aínda que sabemos que vai pois cun paso bastante lento Rúa da Praia da Ribeira, Luís Seoane, e polo tanto pois que se conectan a través de Castelao. Sobre todo tamén é importante arranxar ese tema de saneamento. Agardamos, como decía o señor Mariño, que o resto das rúas se igualen nunha segunda fase, aínda que agora pois creo que é unha rúa que non ten pois unha necesidade tan imperiosa como outras da parroquia de Aguiño. Do mesmo xeito, esa entrada ás dunas, que era unha proposta que a compañeira de Olveira, a señora Pérez, pois me había posto en coñecemento recentemente, dende logo que é unha necesidade para a xente que nos visita, pero tamén para a xente de Ribeira que visita con asiduidade pois o que son as dunas de Corrubedo. Tamén nos gustaría dicir que xa que vai haber ese compromiso de dotar de crédito o orzamento municipal para poder acompasar pois estas obras, hai unha pequena entrada paralela que entra tamén pois dende a rúa principal, dende a estrada xeral hacia as dunas, que é por onde está pois agora esa casiña que se chama Píntega das Dunas, pois que tamén estaría ben aproveitar este momento para pavimentala, porque ademais de que é unha zona que creo que aliviaría o que é o tráfico, pois tamén nos sacaría pois de moitos problemas á hora de ter que desbrozar, e creo que é un cachiño pois bastante pequeno que se podería valorar a súa mellora. A partir de aí, pois nada que decir pois desa ampliación do saneamento en Xensides ou en Parto Río, que tamén xa adiantábamos que estaba mal. A renovación de servicios en alcalde Fernández Berbúdez, señor alcalde, tamén creíamos que, aproveitando que se vai arranxar, sería bo pois seguir con esa estética lineal que se lle está dando pois a Plaza do Centenario, Rosalía de Castro, etc. Creo que pavimentar simplemente pois deixará aí un tramo que desentonará con respecto ao resto de rúas, pero, dende logo, que creo que é necesario, como non, pois poñela ao día. O noso voto, como digo, vai a ser favorable, pero eu, como sempre, señor alcalde, non podo deixar de criticarlle pois as formas, obviando unha vez máis a un grupo que ten 10 concelleiros e que creo que se vostede falara máis con estes 10 concelleiros da súa dereita, seguramente as cousas en Ribeira irían moitísimo mellor. Mais nada de momento. Grazas, señora San Pedro.
Ben, anotei algunha suxestión que foi facendo, especialmente a das dunas ou, bueno, a estética lineal co centenario en Rúa Fernández Bermúdez. Vai ser complicado, basicamente, porque sabe que precisaríamos máis que 80.000 euros e, por outra banda, tampouco hai anchos suficientes como para poder desenvolver certas actuacións de maior calado, como ampliación de beiras rúas e demais, non? Falábame de vostede da participación con respecto a estas actuacións. Mire, das 7 obras propostas, 6 tiveron participación veciñal, é dicir, na Rúa de Fafián estivemos os grupos de goberno falando cos veciños para atallar esta problemática que é do abastecemento de auga e a pavimentación. A da Rúa das Dunas estivemos tamén falando con veciños da zona. A proposta de Parte ao Río foi proposta directamente por os propios veciños e veciñas. Evidentemente, a ampliación de Senxides, pois, calquera veciño que non teña saneamento vai a propoñer sempre que se lle aumente uns servizos que pode ter na súa vivenda, non? E, por último, tamén na Rúa Lagarto, estivemos falando cos propios veciños da zona para poder levar adiante esa mellora. A pavimentación da Mariño de Rivera, xa digo, foi unha proposta que se aprobou aquí por unanimidade de todos os grupos. Por tanto, é dicir, prácticamente todas teñen a súa participación veciñal, todas teñen o respaldo social detrás. Evidentemente, comparto con vostede que en Ribeira temos que seguir facendo investimentos que melloren a calidade de vida dos veciños e das veciñas. Evidentemente, vostedes poden propoñer outras 7 actuacións que estou seguro que tamén serían igual de necesarias ou incluso máis, non? Pero agora, visto as informacións que tiñamos neste momento de todas as achegas veciñais, das necesidades reais dos propios valoracións dos propios técnicos, pois escollemos estas 7, non? Claro, dicirlle tamén, xa me comentaba que a Rúa Lagarto debería estar arranxándose xa. Perdón, Praia da Ribeira. Ben, están xa coas votacións iniciais desenvolvidas, esperemos que antes de que remate o verán se poida ter concluída, igual que a que lle comentaba o concelleiro de Obras, que a Castelao vai a pavimentarse en moi pouquiñas semanas, esperemos que en moi pouquiño tempo poidamos ter toda a renovación das 2 estradas principais de Aguiño completamente realizadas e, por tanto, que as persoas que visitan e viven en Aguiño poidan ter unhas estradas melloradas e completamente pavimentadas, non? Vamos a pasar entón xa a votar esta aprobación na participación da segunda fase do Plan Provincial de Obras e Servizos posadicional. Votos a favor desta proposta. Aprobado por unanimidade. Moitas grazas. E pasamos ao punto número 6, que é a determinación dos festivos locais. Ben, con respecto á proposta que presentamos dentro do Goberno, creo que cando se escollen unhas datas para determinar os festivos locais dos municipios, pois debe facerse pensando no interese xeral da veciñanza, tamén no impacto económico que poida ter calquera dos eventos que se escollen e tamén na propia cultura ou tradicións que se desenvolven dende o Concello que propoña estas festividades. Como saben, a proposta que facemos dentro do Goberno circunscríbese ao martes de Entroido e tamén ao 24 de xullo, día da Festa da Adorna. E vou explicar algunhas das cuestións que considero importantes para a determinación destas 2 datas. A primeira delas, o martes de Entroido, pois é unha data que é moi participada pola parte da poboación e, ademais, é transversal a todas as idades. É unha data na que tanto adultos como cativos poden desfrutar dunhas actividades lúdicas, festivas e culturais que lles permiten non só desfrutar deses días sen cole ou sen traballo, senón tamén permiten gozar das actividades que desenvolve o Concello e o propio tecido social e cultural do noso municipio. Quero resaltar que o Entroido implica asociacións, colectivos culturais, escolares, hostelería, comercio e, ademais, do propio Concello que desenvolve actividades como a propia murga ou as actividades que fai a hostelería cos concursos de disfraces. Ademais diso, é unha cuestión tamén importante destacar que o festivo local para o martes de Entroido é unha tradición prácticamente ininterrompida dende 1985 que se decretou o festivo local para ese martes de Entroido. Agás algunhas ocasións contadas
nesa franxa de tempo, sempre se escolleu o festivo local tendo unha das maiores festas de toda a comarca e seguramente moitas das persoas que están aquí presentes ou que nos están escoitando saberán que é unha data que para a hostelería é fundamental nos meses de inverno. E por outra banda, escollemos o 24 de xullo, día da Festa da Adorna, porque é un símbolo para a Ribeira, recoñecido prácticamente en todo Galiza e incluso fora do noso país. Declarar este festivo garantiría que as persoas que queren participar de todas as actividades lúdicas festivas que se organiza por parte da Confraría da Adorna, pois poidan participar e gozar deste día, non? Ademais, veñen miles e miles de persoas de fora do Concello e iso proxecta unha imaxe exterior do noso Concello moi potente. Dicir que a festa que pediu a veciñanza declarala como festivo, creo que é un simbolismo evidente que temos que seguir preservando, non? Con esta proposta, enténdase que non queremos prexudicar a ningunha outra festividade. Igual que falaba no punto anterior, dentro do Goberno facemos esta proposta de Martes de Entroido e o Día da Adorna, como podíamos facer calquera outra. Iso implica ir en contra das outras festividades? En absoluto. Nos entendemos que esta proposta dinamiza a economía, dinamiza o ámbito social e tamén fai que sexan unhas datas que poida participar toda a veciñanza de todas as actividades que se desenvolven no noso Concello. E, ademais, son dúas festividades que non pertencen a ninguén, é dicir, que pertencen a todo o municipio, independentemente de onde viva e de quen sexa, non? Son festivos que compre a pena, compre seguir mantendo como festivos da nosa cidade e, ademais, creo que son festivos que unen a moita parte da poboación do noso municipio. E por iso, eu o que lles pediría sería o seu voto favorable, deixando máis alá, non, as crenzas que podamos ter individuais e particulares, creo que son festivos que poden unir a toda a corporación e que poden unir a todo o Concello. Saben que hai unha petición tamén dunha entidade que pide a palabra en base ao regulamento de participación veciñal, entón pídolle agora que suba o seu representante para que durante un tempo de 5 minutos pois poida facer a súa alegación ou defensa. Cruz, pasas ese micro. José, colles ese micro. Aquí, Juan. Juan, podes poñer aquí. Moi boas tardes. Desde a Cofradía da Adorna queríamos comparecer neste pleno para compartir a nosa visión da lesión dos festivos locales, porque non entendemos por que un ano máis hai que volver a leválo a debate. É unha cousa que non nos entra na cabeza cando están máis que claros os motivos de por que a Festa da Adorna teria que estar excluída deste debate. Primeiro, e antes de nada, recordar que hai un acordo plenario de 2015 que se aprobou que o 24 de julio ten que ser festivo sí ou sí, salvo que cadre en domingo, por moito que moitos partidos que daquela non estaban na corporación municipal e espese. Eche ben certo que non hai peor cego co que non quere ver, entón excusámonos en calquera excusa de mal pagador para non facelle caso a eso. De todos modos, non sabemos por que motivo de pasar ese acordo polo forro, entón, claro, miramos, buscamos intereses, e claro, intereses electorales. É o que entendemos desde a Cofradía da Adorna. Segundo, e non é por capricho, non é por atacar ao comercio. Desde a Cofradía da Adorna sempre intentamos facer campañas para que o comercio prospere como a Dorneirana, fase os profesionais dorneiros e todo eso. Nós non queremos atacar o comercio, nós todo aquel comercio que queira abrir, ben feito está, se quere pode abrir sin problema ningún. Por que nos estamos peleando nós? Nós estamos peleando por todas esas personas que non teñen o privilegio de saber se poden abrir ou non, de escoller se abren o seu negocio ou non. Simplemente teñen que poñer o mandilón e ir para a frinsa e facer as súas 8 horas mentre que todo o mundo está encoroso. Por esas son polas persoas que nos peleamos. E por último, recordarvos que a Festa da Adorna é unha festa de interés turístico gallego desde fai xa bastantes anos, que parece que nadie o ten claro.
e que respalda a importancia que ten tal festa, este título, tanto a nivel local como gallego. Como dixo o señor alcalde, ven xente de toda a parte de España e de Galicia e incluso de outros países a propósito para a festa da Adorna. Non sabemos por que esa enquina de sacarlle o festivo á festa da Adorna, non sabemos se é que vos botaron de algunha peña ou vos nejaron algunha camiseta desde a cofradía. Faceremos unha investigación para ver que pasou aí. Sen máis, moitísimas gracias. Gracias, señor. Moitas grazas. Grupos que desexen intervir polo Partido Socialista. Señor Suárez Puerta ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Sí. Vale. Ben, subrayar casi todo o que acaba de decir o presidente da Cofradía da Adorna. Pero, bueno, a ver, salvedades un pouco os acordos plenarios, certo é que están para cumprilos, pero tamén se poderían cambiar. Non é a miña intención, pero sería unha posibilidad que esperemos que non pase. Intereses electorales, pois, sinceramente, creo que evidentemente un poucos debe haber, porque isto é o día da marmota. O sea, cada ano temos unha nova situación. Se ven este ano a Xunta cambiou o día 25 porque cadra en sábado e desa forma non se cumpriría ese principio que se falaba tempo atrás de que 2 festivos seguidos sería incorrecto. Neste caso a Adorna caería en venres, o sábado sería un día laborable e o domingo sería domingo e, polo tanto, non se vería afectado. O martes de Entroido, o ano pasado, a propia hostelería fixo un parón de forma voluntaria porque non se escolleu, polo tanto entendo que por eso é a opción que está dentro dos dous. Como ben di o presidente da Adorna, eles se defenden ao comercio e quen queira abrir que abra, sí, pero tamén hai que defender aos traballadores e defender o seu dereito a poder asistir ao que dentro de Ribeira é a festa máis importante, como ben se di, ao que probablemente máis cantidade de cartos xere dentro de que son as festividades de Ribeira. Todo isto sin desmerecer como se está a proposta alternativa na que se propón o Carmen. O Carmen é unha festa que sobrepasa un pouco o que é a parte religiosa, é celebrada por todos os mariñeiros, moitos deles incluso que non teñen creencias religiosas, salen a celebralo, especialmente dentro de Ribeira na parroquia de Aguiño. Tamén se celebra en Corrubedo e tamén se celebra en Palmeira. Dito isto, o Partido Socialista mantén a mesma postura que ven mantendo desde que empezou un pouco todo isto, é votar a favor da Adorna e votar a favor do martes de Entroido, pois entendemos que son as dúas datas máis significativas. O martes nunca vai caer en domingo, pois é un martes, e a Adorna, mentre non caia en domingo, pois seguiremos votando a favor deles. Polo tanto, a nosa postura está moi clara e creo que seguir dándolle voltas ao mismo pois non é necesario. Polo tanto, moitas gracias. Gracias, señor Suárez Puerta. Quenda do Partido Barbanza Independente, señor Mariño, ten a palabra. Señor alcalde, antes nos decía, y también mi compañero aquí de la izquierda nombraba esos acuerdos plenarios. Miren ustedes, los acuerdos plenarios en un parlamento, hay acuerdos plenarios en un parlamento nacional, en un autonómico y en un salón de plenos. Un acuerdo plenario nombra un presidente de gobierno, un acuerdo plenario nombra un alcalde y un acuerdo plenario cesa a un presidente de gobierno y un acuerdo plenario cesa a un alcalde. Porque si no, miran ustedes a dónde llevarían estos acuerdos plenarios, al infinito. Miren ustedes, el Partido Avanza Independiente ha registrado una enmienda a la propuesta que se trae a esta mesa, a este salón de plenos. Como saben todos ustedes, el Partido Avanza Independiente ha introducido una enmienda a este punto solicitando que se aprueben como festivos locales la Virgen del Carmen y martes de Entroido. Entendemos que todo es defendible, pero vamos a intentar razonar esta enmienda, aunque soy consciente de que en esta vida no todo es a gusto de todos.
Desde el Partido Avanza Independiente defendemos que el Día de la Virgen del Carmen, o también conocida como Estrella del Mar, patrona de todos los marineros, es a la vez de manera singular celebrado en Aguiño, en Corrubedo y en Palmeira. Con lo cual, dicho esto, también tiene su peso importante para que sea un festivo local a nivel de Concello de Ribeira. Aprovecho también para agradecer públicamente el apoyo también del patrón mayor de la Cofradía Carreira Aguiño y de la Agrupación de Mariscadores y Cabildo a esta propuesta con esta enmienda. También presentamos en esta enmienda a los festivos locales, como he dicho anteriormente, el martes de Entroido. Consideramos que deberían ser los festivos locales en Ribeira para el próximo año 2026. Desde el Partido Avanza Independiente precisamos que con esta posición de nuestro partido tratamos de defender los intereses de la hostelería y del comercio, pero en general también de todos los vecinos, adultos y peques. Hemos escuchado las opiniones de todos de integrantes de esos importantes sectores, que consideran también que el martes de Carnaval supone un importante movimiento económico en esas fechas para sus negocios y para todos los vecinos en general. Desde el Partido Avanza Independiente coincidimos en la visión de la necesidad de darle un impulso económico a todo el municipio, potenciando esos 2 días para los que defendemos su elección como festivos locales. El PBI considera que sería un grave error suprimir el martes de Carnaval al acabar de esa manera con una tradición muy enraizada en nuestra localidad. Así, estos años hemos incluido diferentes enmiendas con más o mayor éxito para que el martes de Entroido fuera festivo. El PBI sostiene que siempre tendrá en cuenta en sus propuestas el desarrollo económico y la promoción de empleo. Desde nuestro partido indicamos que esta postura no entra en desacuerdo con la defensa del Día de la Dorna, pues dado que en el 2026 tenemos que recordar a todos los que nos oyen que coincide un viernes y serían 3 días festivos continuados. Ya sé que esto pues a muchos no les justifica nada. Pero mire, entendemos también el potencial de la Dorna, no voy a negarlo. En el movimiento económico de la Dorna que acarrea, ustedes deben ser conscientes también al mismo tiempo que muchos negocios de Ribeira les reporta perjuicios económicos no abrir un día en el que se mueve gran cantidad de afluencia de gente por las calles. Es más, según datos que disponemos, 21 negocios han abierto voluntariamente ese día, el día 24, aparte de la petición de la Asociación de Placeros, y yo como concejal de mercados, abrió sus puertas el mercado municipal el día 24 reportando importantes ventas. Miren ustedes la Asociación Real Ilustre Cofradía de la Dorna, para que vean lo dorneiro que es Vicente Mariño, les voy a decir que pertenezco a un gobierno que no se pueden quejar de las ayudas económicas que reciben todos ustedes. Es decir, como nos recordaba la concejala de Economía y Facenda en el anterior pleno, tienen ustedes 40.000 euros de subvención nominativa directamente, pero como les decía mi compañera en el pleno pasado, también financiamos acometidas, financiamos carteles, orquestas, baños, limpiezas de callos, seguridad, etcétera, etcétera. Llevan ustedes, de todos los vecinos, mejor dicho, de Ribeira, casi 100.000 euros, por no nombrar otras fuentes de ingresos o de otras administraciones. Con lo cual, miren ustedes, me parece que sería muy egoísta también pedir que todos los autónomos, estos vecinos que contribuyen con sus impuestos a mantener las arcas municipales, también sería muy injusto decirles que ese 24 de julio bajen sus persianas. Y yo en este pleno siempre he defendido que hay que levantar las persianas todos los días y me enorgullece de todos estos autónomos que las levantan. Y las levantan, yo creo que el 24 de julio, si no es festivo, pues yo creo que las pueden levantar con gran alegría. Yo creo que no hay que ser egoístas y buscar también el bien de todos. En otras ocasiones también hemos apoyado la fiesta de la patrona Santa Uxía, pero también, como en otros plenos he mencionado, cuando fue la Dorna también un sábado, pues consideramos que al ser un sábado no debería ser festivo y aprovechemos también ese cartucho en otros días. Al coincidir la patrona, sí, señor alcalde, en un fin de semana, un sábado, también aprovechamos, hay que el mercadillo municipal, etcétera, etcétera, y es un día a mayores. Así, de esta manera, con estas medidas, podremos potenciar ese fin de semana también de la patrona. Yo soy seguro que el concejal de festejos lo promocionará. Así tendremos el Día del Carmen, día de martes de Entroido, podremos tener también el Día de la Patrona y también quiero recordar que a nivel autonómico vamos a tener el Día de San José y el Día de San Xoán, con lo cual yo creo que vamos bien. En definitiva, lo que intentamos es que la gente se quede en Ribeira, invierta en Ribeira, porque ya bastantes negocios y empresas se nos han ido.
Con lo cual, nada más yo pediría a todos los grupos un poco de consideración, respeto al tema económico, hay que abstraerse un poco de influencias que nos pueden caer sobre esta mesa y, si tienen a bien, pues apoyar nada más la enmienda del Partido Avanza Independiente. Muchas gracias. Grazas. Quen do Bloque Nacionalista Galego, señor Alberte, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Moi boa tarde aos compañeiros, tamén a Cofradía da Adorna que está aquí hoxe e a todos que nos estades vendo desde a casa, que sei que hoxe hai moita xente. Ben, pois dentro do Bloque Nacionalista Galego nada novo. Imos a seguir firmes e coherentes co noso compromiso de sempre. O Martes de Entroido, explicando que o Martes de Entroido pois é unha festa importante de exaltación cultural que leva vencellada a Galiza durante centos de anos, que non é menos aquí en Ribeira, non? De feito, pois é variada dependendo da zona de Galiza na que se celebre. Temos aquí en Ribeira para presumir as murgas que celebramos, na que asisten moitos participantes dende... perdón. Agora escoitaseme, non? Na que asiste moita xente dende todos os lugares da contorna e incluso participan tamén moitas persoas, non? E logo, por suposto, que o Entroido pois é no inverno. O inverno todos sabemos que é unha época pois de baixo retorno económico e así nolo di tamén a hostalería, que nolo di públicamente, que necesita ese festivo, que o Martes de Entroido ten que ser un festivo indispensable para a súa economía. Por tanto, por compromiso cultural, por compromiso ca cidadanía de Ribeira, cos hostaleiros de Ribeira, queremos que o Martes de Entroido sexa festivo. E logo, a Festa da Adorna. Que dicir da Festa da Adorna? É unha festa de interese turístico galego. É unha festa que move a milleiros de persoas e, por tanto, move tamén a milleiros de cartos. Sabémolo, non só move a nivel hostaleiro. Dende que comeza ata que remata a Festa da Adorna, as rúas están cheas, dende a mañá ata a noite, e de diversos públicos, tanto familias como adolescentes como adultos. A Adorna, ademais, é unha asociación que está implicada ao longo de todo o ano. A Adorna colabora en actividades culturais, en actividades benéficas, en actividades sociais. E non esquezamos que se non fora pola Real Ilustre Cofradía da Adorna non teríamos aquí este verán o encontro de embarcacións tradicionais, que é a segunda vez que se fai en Ribeira. E lembrolles tamén que nunca se fixo un encontro de embarcacións tradicionais dúas veces nun pobo. Ribeira foi o primeiro, e foi grazas a eles. E despois dese arduo traballo que fixeron ao longo de todo o ano, puidemos disfrutar deles todos e todas no verán, porque ali todos estivemos e todos vimos a valía que ten a Adorna e a valía que tiña o encontro grazas a eles. E, por tanto, a Adorna, aparte de poñer tamén en valor, por suposto, a cultura mariñeira a través do humor, que tamén é moi importante, non? Pois exaltar esa cultura e pois presumir dela, é unha asociación exemplo, unha asociación referente. E, sobre todo, unha demanda do pobo. Este festivo é unha demanda do pobo que, efectivamente, un día o goberno pois asumiu plenariamente que iba a conservar ese festivo. E podemos modificalo, efectivamente, como dicía aquí o compañeiro Suárez Puerta, pero non queremos. Dende o Bloque Nacionalista Galego imos a seguir con ese compromiso plenario. E, ademais, efectivamente, o 24 sería pois un venres festivo e serían máis días consecutivos festivos. Pero sinto moito dicirlle, señor Mariño, que os festivos non só están para mercar, tamén están para descansar. As persoas teñen pois o dereito a poder desfrutar do seu tempo libre. Sexas dorneiro ou non, pois podes quedar na casa, ca tua familia, podes ir á praia ou podes ir ao Día das Embarcacións de Romería Dorneira a Coros. Con respecto ao Carme, efectivamente, o Carme, pois o Día do Carme, non? A celebración do Carme é un día importante para os povos mariñeiros. Ribeira é un pobo mariñeiro, pero cal Día do Carme? Cal Día do Carme? Porque é que o Día do Carme non é o mesmo en varios sitios xa de Ribeira. En Aguiño, o Día do Carme, o Día do Carme celebrase un día. En Palmeira celebrase outro. En Corrubedo celebrase outro. E mesmo en Ribeira se celebra outro día. Entón, volvemos a estar na mesma, non? Penso que non ten moito sentido este festivo, a pesar, obviamente, de que somos conscientes de que o Carme é unha festividade importante, pero hai devotos do Carme tamén no Bloque Nacionalista Galego, pero penso que hai que deixar a un lado os intereses persoais. Temos que estar á altura do cargo que estamos ocupando, somos representantes públicos, estamos representando a toda a cidadanía de Ribeira, que non é calquer cousa. E digo isto porque non se pode pensar só en beneficio da nosa parroquia. Digo porque aquí somos todos concelleiros, cada un leva unhas áreas, e nós temos que traballar en prol desas áreas en todas as parroquias do concello. E digo iso porque nesta corporación
hai 3 concelleiras de Palmeira e un concelleiro de Palmeira. Señor Outeiral, que lle parecería a vostede se nos xuntamos e traballamos os 4 en prol de Palmeira? Como estaría a parroquia de Palmeira? Pero sabemos que non podemos facer iso. Temos que mirar por todas as parroquias. Xa me gustaría a min, de ámbito persoal, facer iso. Pero creo que pola posición que ocupo como concelleira e representante pública e todas as persoas que confiaron en nós para representar aquí a cidadanía ribeira, non podemos pensar só nos intereses da nosa parroquia. Por non decir xa que de Corrubedo, nesta corporación, non hai concelleiros. Entón, que facemos con Corrubedo? Non existe esa parroquia. Penso que non debería ser así. O Bloque Nacionalista Galego, dende logo, vai estar sempre a carón de todos os veciños e veciñas, independentemente de que sexa a parroquia. Dame igual. Eu son de Palmeira e digo con orgullo. Pero en min confiou xente de todas as parroquias. Ben, Rematando, señora. remato. Simplemente, de verdade, gustaríame, por favor, pedirlles a todos e a todas que deixemos a confrontación por pensar nestes días festivos e que votemos xuntos a proposta do martes de Entroido da Festa da Dorna por ser unha proposta positiva, porque o saben, positiva para a Ribeira, positiva para a economía e positiva para os veciños e veciñas. Moitas grazas. Grazas. Quenda do Partido Popular, señora San Pedro Fernández, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, pois preséntase un ano máis para debate a proposta dos festivos locais, na que en moitas ocasións pois se fai moi difícil facer unha elección, intentando sopesar deste grupo pois todas as sensibilidades sociais e tamén as sensibilidades económicas. A proposta do Goberno, que unha vez máis volta a ser a proposta dunha parte do Goberno, chega como todo aquí, sin unha xuntanza previa, señor alcalde, porque xa sei que antes as obras recollidas tamén estaban participadas pola veciñanza, pero eu falo do diálogo, do poñer en conxunto, en común, as propostas non só do Goberno ou dunha parte do Goberno, sino de toda a corporación, e creo que con moita presa. Eu llo transmitín o día que vostede mo dixo que quería traer este punto pleno. Nos, dende logo, fomos sempre defensores do Día da Patrona, mais este ano, como todos vostedes saben, a patrona cae en sábado, e entendemos que poderá celebrarse perfectamente pois nun ambiente festivo e sin ir en detrimento de ningún outro día do que se poida beneficiar pois tanto a actividade cultural, social ou a actividade económica. Creemos que é entendible que todas as datas teñen o seu marxe de maniobra, así como tamén o seu marxen de xenerosidade, en prol do interese común, en este caso, pois danse as circunstancias para que co Día da Patrona así suceda. E seguindo polo que vimos apostando nos últimos anos, pois plantéxanos tamén o Día da Dorna, un día que cae en venres. Falábase aquí dun acordo plenario do ano 2015, compre recordar que ese acordo plenario, creo que fixen así as contas por enriba, dos 21 que somos hoxe, creo que estaban 4 persoas. E que, ademais, o noso partido votou en contra. Mais levamos moitos anos defendendo ese festivo da Festa da Dorna. Pero ben, entramos nun dilema neste caso. E creo que debe solventarse pois con outra dosis de xenerosidade. Somos perfectamente coñecedores da importancia e da masa social que apoia a Festa da Dorna. Eu mesma creo que non son sospeitosa de ser antidorneira, mas creo que en esta situación se van a dar 3 días festivos no mes de xullo. E iso, como xa o fixemos pois nese xullo do 2015, lévanos a reflexionar sobre a posibilidade e ao mellor pois desavenencia que pode ter para o comercio local neste caso o xuntar 3 días seguidos festivos. Porque nós, ademais de ser 10 concelleiros pois con diferentes sensibilidades, pois participamos na Festa da Dorna, podemos disfrazarnos no Entroido, pero tamén mercamos no comercio local. E aí tamén se nos transmite pois un sentimento de cara a toda esa xente. Aí nos tiraron ben das orellas o ano pasado por poñer a Dorna como festivo local. E o fixemos convencidos de que facíamos o que debíamos facer. Ben, creemos que niso este ano debemos darlle a razón ao comercio. Creemos que 3 días seguidos pois non é o máis convinte para pechar os locales en pleno mes de xullo. Aí creo que é tamén pois onde todos os grupos deberíamos, en moitos casos, analizar as causas e tamén as consecuencias, máis alá de que un sexa ou non sexa dorneiro de pro.
Neste caso, eu tamén quero facer un chamamento á xenerosidade ribeirense, na que este ano mellorará a situación, por exemplo, da hostalería, que o ano pasado pois se veu coartada de ter ese martes de Entroido, un día que, como decíamos aquí, pois é un día de tradición, un día de traballo en pleno inverno para os locales do noso concello, e que desde aquí, ademais, vamos a reivindicar que este ano se potencie moitísimo o carnaval, que non sexa un martes de Entroido tan pobre como foi o do ano pasado, e creo que hai que aproveitar ben pois que este ano o martes de Carnaval non vai a ter ningunha dúbida como festivo local. Creo que como Ribeira, pois como ribeirense, perdón, todos o imos a entender. Outra reflexión, tamén deberíamos analizar que pasou este ano con un festivo local que, sendo 2 días seguidos, abriron numerosas tendas. Efectivamente, está no seu pleno dereito, como decía o presidente da Dorna, pero que tamén nun festivo local o goberno que tanto defende agora a festividade de 24 de xullo, o festivo local, autoriza a abrir un mercado municipal, señor alcalde, perdóneme que lle diga, pero eso é ser un defensor de postal, porque eso non é nin coherente nin lóxico. Se, habendo 2 días seguidos, autorizamos a abrir unha instalación municipal, o ano que ven, habendo 3 días seguidos, que vamos a facer? Obligarlle aos funcionarios a abrir a casa consistorial? Eu creo que hai que entender a situación que temos este ano. Eu creo que podería haber moitas alternativas ao Día da Dorna. A min, por exemplo, me hubiera gustado tamén propoñer San Xoán. Creo que é unha festividade que celebran prácticamente en todo Galicia, que a xente lle gusta ir ás fogueiras. Este ano é festivo autonómico e, polo tanto, parécenos que, como en outras ocasións, fai uns anos, nós tamén propuxemos o Día do Carmen, é un día que representa tamén a toda a xente do mar. Nós somos un pobo eminentemente mariñeiro e, polo tanto, creo que nos representa a toda a cidadanía de Ribeira, máis alá de falar, como decía a señora Alberte, de temas de parroquia. Creo que o Carmen celébrase en Aguiño, celébrase en Palmeira, celébrase en Corrubedo, celébrase tamén en Ribeira, pero o Carmen celébrase para toda a xente que representa, pois é a patroa dos mariñeiros. Non é o Día da Galiza mariñeira, como veu algún aquí a decir este ano, non. A Virxe do Carmen se celebra porque é a patrona dos mariñeiros, e así o creemos. Eu non creo, nin quero que este debate suscite inquina, nin moitísimo menos, nin suscite unha confrontación que creo que non se debería traer a este pleno unha e outra vez. Eu seguramente, como decía a señora Alberte, falaba de ámbito personal. Seguramente eu, no meu ámbito personal, votaría unha cousa diferente da que hoxe votarei como representante pública. Eu creo que a Dorna é unha festa sobradamente recoñecida e que vai a ter o noso apoio, ahora mismiño remato, vai a ter o noso apoio sempre como a pobo mariñeiro, como adorneiros con espírito de navegantes. Estou convencida de que imos a entender que o vindeiro ano esa xenerosidade debe primar tamén hacia as persoas que teñen e desenrolan unha actividade económica no noso concello, e que de verdade eu o que lle quero dicir tamén a Dorna é que a Dorna vai a volver a ser festiva cando o calendario non lo facilite neste Concello de Ribeira, e aí estará apoiando o Partido Popular. A partir de aí, agardamos que isto, de verdade, non se tome como unha batalla entre propostas, e senón como un acto de xenerosidade entre ribeirenses. Nada máis. Grazas. Ben, creo que a intervención de hoxe deixa moi claro que non están entendendo vostedes, ao meu modo de ver, para que son os festivos cando se designan. É dicir, eu podo entender que os festivos teñen que ter unha repercusión económica, sen dúbida. Queremos que a xente veña a Ribeira, que consuma no noso comercio, pero hai que ter en conta que a Lei de Horarios Comerciais de Galiza non lles proíbe a apertura a aqueles que sexan de menos de 300 metros cadrados, prácticamente a inmensa maioría do noso concello. A quen si lle proíbe é as grandes superficies ou as grandes empresas, para que, precisamente, se nun festivo local ou nun festivo autonómico o pequeno comercio quere abrir, poida facelo e verse beneficiado desa repercusión de que a xente saia á rúa, a xente consume máis. Pero ben, máis alá diso, máis alá de que os festivos poidan ter unha repercusión económica evidente nalgúnas cuestións, non, como pode ser a Dorna ou o Entroido, os festivos tamén serven para descansar e celebrar o tempo de cada persoa. Non creo que teñamos que escoller os festivos locais en función
da economía única exclusivamente, porque senón renunciaríamos no Concello de Ribeira a ter festivos, abriríamos todos os días. E creo que cando se designan os festivos, o que é que ter en conta tamén non só a repercusión económica, que xa digo que a temos que ter en conta, son o primeiro que o di, pero tamén aquelas posibilidades de participar das actividades que se veñen celebrando ou que se van a organizar. E falaban vostedes, señora San Pedro, dentro do Partido Popular, da pobreza do martes de Entroido deste ano. Ben, vostede quere incentivar moito o martes de Entroido, pero, sin embargo, o ano pasado votou en contra do martes de Entroido como festivo. Por tanto, non se pode estar na misa e repenicando ao mesmo tempo. Evidentemente, pódense facer algunhas actividades a maiores cando hai máis tempo libre. Cando non, non se poden facer. E á vista estaba o primeiro ano deste goberno e este ano. No ano 2023, puxemos como festivos locais a Dorna e o martes de Entroido, e no ano 2024 o martes de Entroido coas murgas na zona do Malecón estaba ateigada. Non collía a xente no recheo portuario do Malecón. Pois ben, este ano, á vista está a implicación que ten a xente cando hai un festivo ou cando non. Básicamente, por qué? Polo tempo. Porque non é o mesmo ter que ir a traballar que non facelo. Por tanto, bueno, hoxe quedaron palpables cales son as posturas dos grupos e agora vamos a pasar á votación para ver cales son os festivos locais do ano 2026. Como saben, hai unha proposta presentada polo Partido Barbanza Independente en tempo e forma e, por tanto, tal e como estipula o regulamento, vamos a pasar a votar primeiro a emenda do Partido Barbanza Independente que determina os festivos locais para o martes de Entroido e o Día do Carme. Ben, votos a favor da emenda. PP e 3 do PBBI. Votos en contra. BNG, PSOE e un membro do PBBI. Abstencións e unha abstención do PBBI. Ben, pois queda aprobada entón a emenda e pasamos ao seguinte punto. Sí. Pois ten a palabra por un tempo limitado de 3 minutos. Bueno, acabamos de asistir a otro ejercicio de política parda. Yo creo que efectivamente no se debe basar todo exclusivamente en la actividad económica, hay que basarlo también en la disponibilidad que pueda tener la gente para poder disfrutar de su propia fiesta, como es en el caso de la festividad de la Dorna, en lo cual, si no, es verdad que cada cual se puede coger las vacaciones ese día, pero no todo el mundo al mismo tiempo si la empresa está abierta correctamente. Se trata de un día que, aparte, la romería acaba en Coroso y al final dos únicas superficies que se van a beneficiar van a ser, pues, evidentemente, dos grandes superficies. No, es una explicación de voto. Voy a explicar por qué he votado en contra. Los únicos que se van a beneficiar son dos grandes superficies que están en el ámbito de la zona de Coroso, que son los que sean grandes beneficiados. El resto, pues, evidentemente, verán pasar la procesión. No tengo nada en contra de la Virgen del Carmen. De hecho, yo fui en su momento infante de Marina. Y, por supuesto, nadie puede dudar de mi catolicismo, aunque no lo practique en la intimidad del hogar y no de manera pública con manifestaciones externas. Entonces, creo que, efectivamente, privar a este pueblo de la tradición que tiene y de la repercusión que tiene, ya no solo a nivel de Galicia, sino a nivel internacional, esa fiesta de la Dorna que está poniendo el nombre de Ribeira por todo el mundo, me parece un gran error. Y en mis manos no se va a desarrollar nunca. Y, por supuesto, quitar el martes de carnaval jamás, como lo de este año. Nunca más. Muchas gracias. Gracias. Por favor, non poden aplaudir. Gracias, señor Furones. Gracias, señor Furones. Ben, pasamos ao seguinte punto, que é o período medio de pago, que é, neste momento, no Concello de Ribeira, pagamos as facturas nun prazo de 15 días. E, con respecto a este pleno, non hai máis puntos na sesión e, por tanto, levantamos a sesión deste pleno.